O Liceo de Noia acollerá este sábado, día 16, a velada de boxeo organizada polo Club SKT. Dará comezo ás 7:30 da tarde, aínda que previamente ás 3 terá lugar a pesaxe dos competidores na cervexería Habana. 16 de setembro, sábado que ven, a partir das 7:30, nas instalacións do Liceo de Noia, aquí na Alameda. A velada de boxeo é organizada polo Club SKT de Noia, na que van participar grandes deportistas do noso concello. Destaca nesta sexta edición a presenza de deportistas locais como Silvestre Gómez na categoría neoprofesional e por primeira vez o combate feminino entre dúas loitadoras noiesas. Dunha velada de boxeo que esta vez está máis pensada para os deportistas de Noia, para o disfrute da nosa rapazada deportiva, que todos eles forman parte do Club SKT e do Club ITF Noia, e vamos a poder disfrutar ademais de un combate entre chicas, ambas as dúas da nosa localidade. Ademais, creo que é a primeira vez que temos un combate de dúas rapazas da nosa vila, que estamos orgullosos de que o boxeo tamén incorpore o deporte feminino e se faga cada vez máis vistoso. Y me voy a comprometer hoy aquí a hacer otro 100% femenino, porque cada día, como dice Laura, el deporte femenino se nota en las clases y tengo un 70% de niñas a las horas escolares. As entradas pódense adquirir xa na Taberna do Lelo, o Café Perla ou o Liceo e tamén en liña a través de mandoticket.es. O prezo é de 10 € en taquilla e 8 para venda anticipada e socios do Liceo.